tristemente, para escarnio público do seu goberno, pois acabamos de ter noticia a través da prensa que o Concello acaba de ser condenado a abonar 12.000 euros por daños psicológicos e morales a un veciño pola deixación de funcións do seu goberno, do anterior e sobre todo do seu goberno, o non paralizar unha actividade tóxica e contaminante dunhas naves industriales que se encontran en frente do pabellón da Peña. A nosa pregunta é se xa lle indemnizaron a este veciño. En segundo lugar, canto tempo van a esperar para paralizar a actividade legal destas naves situadas en fronte do Colexio da Peña, que por outro lado quixeron legalizar no seu día, que carecen de licencia para tratar estes produtos químicos e hoxe día están operando, é dicir, entendemos que unha licencia subterfuxo para outra cousa, pero siguen cooperando ca mesma actividade molesta e insalubre. Pedimos que se lle envíe a este veciño unha carta ou un comunicado oficial por parte da alcaldía donde se lle pidan disculpas polo trato recibido por parte do Concello e se lle garantice que se van a tomar todas as medidas necesarias para paralizar a actividade daquelas empresas que lle causaron eses danos á súa saúde, porque estamos falando de danos á saúde, non estamos falando de daños materiais.